A pasada fin de semana, o Goberno de España ampliaba 2 semanas máis o estado de alarma. Por elo, os ministros gardan precaución á hora de falar da volta á normalidade. Sen embargo, o pasado sábado, a ministra de Traballo, Yolanda Díaz, contemplou a posibilidade de que o sector hostaleiro e hoteleiro non volvan a abrir as súas portas ata o Nadal. Unhas declaracións que non sentaron nada ben no Concello de Sanxenxo. Nós desde Sanxenxo de logo non nos vemos, creo que é unha falta de respeto hacia moitas empresas, hacia moita xente de Sanxenxo, porque hai que ter en conta, ademais, que en Sanxenxo todo o sector turístico, tanto hotelero como hostelero, son de persoas de aquí, de emprendedores de aquí, de autónomos de aquí, de empresas pequenas de aquí, empresas tamén algunha grande, pero non son de ningún grupo deses grandes como hai noutros lugares de España, non? Entón eu creo que hai que medir moi ben as palabras cando se fala da economía, porque hai moita xente pasando moi mal. Telmo Martín asegura que o sector é consciente das medidas que ten que tomar para garantir a seguridade dos clientes. O alcalde considera que todas as administracións teñen que traballar para buscar a maneira de que os negocios poidan abrir as súas portas. Claro, precisamente, o que estamos traballando todos, eu creo que todos os concellos, e tamén podo dicir, o Goberno de España, sobre todo a Xunta de Galicia, que é o que máis nos compete a nós, é a maneira de empezar a facer non a actividade normal, porque iso vai a ser imposible prácticamente este ano, pero de mandar un mensaje de que hai un rayo de esperanza para poder empezar a salir a xente pouco a pouco á calle. O que hai que facer é respetarse as medidas de seguridade nosas. As declaracións de Yolanda Díaz tamén foron criticadas polo presidente do Clúster Galego de Turismo. Cesario Pardal as cualificou de falta de respeto ás 120.000 familias que viven do turismo na nosa comunidade. Dentro do clúster piden responsabilidade e mensaxes claros ao goberno. O alcalde de Sanxenxo considera que esa posibilidade suporía o final para moitos negocios. Por iso, pide a dimisión da ministra de Traballo. Non nos quedou outra máis que dicirlle que unha persona que, eu, baixo o meu punto de vista, creo que non está capacitada para estar á frente dun ministerio tan importante como neste momento o Ministerio de Traballo, non? E, por tanto, pedimos a súa dimisión, claro. O alcalde de Sanxenxo mantén a esperanza e agarda que haxa posibilidades de que o sector hostaleiro non perda a tempada de verán.